Aprende seguridade viaria co Polipaco. Ese é o título do libro protagonizado polo axente máis famoso da Policía Local de Sanxenxo. Trátase dunha publicación que busca complementar as actividades formativas que impulsa dende hai anos Abelardo Martínez. Trátase dun libro coas claves da educación viaria con distintas actividades e xogos e adaptado á realidade do concello. Aproveitamos para que os rapaces poñan a súa dirección, porque é moi importante que sepa onde viven, pois se algún día teñen que chamar a unha emergencia. E ao mesmo tempo, nesa unidade didáctica, ao final de todo, aparece todo o noso municipio, coas parroquias. Unha aprendizaxe que se usa ao revés, partindo da educación viaria, a rapazada aprender outras cousas. Cando antiguamente a educación vial se daba nos coles, os profes utilizaban as asignaturas transversalmente para dar educación vial, é dicir, o de matemáticas, por exemplo, aproveitaba que estaba dando as formas geométricas para enseñar as señales. Bueno, pois nós aquí facemos ao revés, o sea, temos as señales dunha unidade didáctica, temos as señales como temos aquí, e aproveitamos para que os pais na casa con esta unidade didáctica ou os profes tamén e aproveiten para explicar as formas geométricas, o cuadrado, o triángulo, o círculo. O libro conta tamén con cancións ás que se pode acceder a través dun código QR. As ilustracións xogan tamén unha parte fundamental desta publicación, que son un dos grandes reclamos para os máis pequenos. Yo de repente pintaba un parque y me decía, bueno, pues en vez de un parque, ¿por qué no haces el parque de la panadeira de aquí de Sanxenxo? Entonces, pues también gracias a todas las ideas que ha tenido él, que han sido maravillosas, pues hemos podido conseguir hacer un cuento hablando de nuestro municipio y de nuestro concello, de todas las cosas tan bonitísimas que tiene, los paisajes y... Desta publicación vanse editar 2000 exemplares para repartir entre a rapazada. Van a ser repartidos este curso para os nenos de primeiro de primaria ata cuarto de primaria. E o curso que ven serán repartidos a nenos de sexto de educación infantil e primeiro de primaria. Dende o goberno local salientan ademais que o municipio é un referente en seguridade viaria dende hai 30 anos. Nesa liña din que queren seguir avanzando e implementando novas medidas. O seguinte obxectivo, os camiños escolares seguros.